Chámome Constantino Blanco Figueira e teño 49 anos. Pois desde que empezou, pois notase bastante en Galicia, en albergues privados, en tal, na hostelería, turismo, tal, está bastante ben. Bueno, eu fixen o Camiño de Santiago, pero cando estaba na mili, depois non volví. Sí, eu penso que non fan solo por religión nin nada, eu penso que é unha modalidade nova de turismo. Eu penso que xa están fartos de playas e de tanto sur, a verdad? Moito. Incluso a xente de aquí ya aprende un pouquiño de educación porque ten un trato a xente un pouquiño máis suave. Bueno, por aquí non pasa moito, pero cando vou a Padrón, sí. Sí, sempre donde poden ir cuñar, donde poden dormir, sí. Sempre algo de orientación, sempre piden. Hombre, pois non estaría mal que fixeran pa aquí tamén algo de ruta, porque é unha zona bastante bonita, aquí co río Ulla e todo. Activar un pouquiño tipo por abaixo, así, por a cuenca do río, así, tipo paseo, e facer algún albergue. Porque todo se desvía por a parte de lá, unha pasada. Eso se sobres ali arriba, e incluso hai como se chama, unha pista, todo, era, bueno, o soño da miña vida se fora multimillonario, facer ali un hoteliño pequeno, ten unhas vistas impresionantes. E pois o río xa facía incluso para deportes náuticos e tal, xa ten casi o puerto natural feito. O que pasa é que non está ben explotado.